O director de Turismo de Galicia visitou os traballos de rehabilitación da Reitoral de Santa Comba de Bande. A Consellería de Cultura e a Axencia de Turismo de Galicia fixo unha achega importante para que este edificio poida convertirse nun centro de acollida de visitantes, con unha área de recepción, unha cafetería e tamén cuartos para aquelas persoas que se queiran aloxar aquí, e ademais de xeito que se mellora a experiencia deses visitantes, se mellora tamén a oferta de aloxamentos de Bande, deste concello e tamén da Baixa Limia. Neste proxecto invertíronse polo de agora 700.000 euros, dos que o Concello non se podía facer cargo e pediu a colaboración da Xunta de Galicia e da Deputación. Estamos a falar da aposta polo turismo de calidade, pola aposta de revalorizar o noso patrimonio e tamén polo desenvolvemento do noso rural. Espérase que se poña en marcha neste 2026 despois de rematar os equipamentos.